Cun tempo máis que agradable coas xornadas festivas polo medio, a Feira de Oportunidades de Cambados gusta a compradores e vendedores. Os que andan na procura da mellor ganga atopan grandes descontos, promocións irresistibles e boa calidade nos produtos. Moitos veñen xa da casa coas ideas claras na procura de algo en concreto. Outros anímanse a pasear pola calzada e de paso caer na tentación. Un par de sudaderas bastante chulas, moi baratas. Había una que estaba menos de la mitad de precio, o sea que moi bien. As deportivas, e como hai moito onde elixir, aí que atopei, sí, dúas. A metade de precio do habitual. Están a mitad de precio, está ben, un pouco caótico ao principio, pero ahora xa está despexando mellor a cousa, bastante máis cómodo para comprar. Precio bastante bien y le compro ya de cara al invierno, esperando ¿sabes? La rebajes, pero ya para el invierno. Nada, unas cosillas, a ver, un mono, un vestido, tal, bien, bien. Deportivos e roupa sí que ben de precio, Os comerciantes recoñecen que a Feira de Oportunidades funciona, moitos repiten de edicións anteriores e salientan a boa acollida de público. Din que o sol e as altas temperaturas animan a xente a sair a dar unha volta. Este ano a cousa vai para a maioría mellor que nunca. Va de maravilla y para los comercios que tuvimos un verano muy malo, se vendió fenomenal. Y nada, que espero que quedan 3 días y que la gente venga. Bien, este año pues el tiempo acompaña y la gente acudió masivamente ayer y hoy es un poco más de descanso, pero bueno, bien, muy bien, las ventas muy bien. Mais mira que comprar, pero bueno, van indo as ventas un poquinho ben. Pouquiño pouco, pero bueno, ben. Saben a donde veñen, sabes, o sea, veñen directamente un pouco a tenda, que está a tenda exposta pois aquí, con produto bo, con marcas punteiras e ben. Como complemento á Feira de Oportunidades, proposta gastronómica tamén na calzada cos mellores produtos do mar. Mañá o evento impulsado por Cambados Zona Centro pechará as súas portas.